Ai, nesta casa cantamos todos. Eu que son a máis bella, hasta o Xía, que é a máis pequena. Así que, xa ves, xa estamos aprendendo a pequena. Ai, Que sí. vaya salindo. Claro. Empezamos nunha asociación, cantando e bailando, tamén porque meu pai tocaba a gaita, e cando xa éramos máis grandes, que eu era adolescente, María xa tiña 17 anos, 16, que foi cando empezamos aquí a jarbar os vellos e tal, sí que é verdad que descubrimos que miña abuela tocaba, que non sabíamos. E bailaba, que ainda bailaba mellor do que tocaba. Pero de bailar non collemos aí, non temos ningún vídeo. Ai. Non. Entón sí que moitas, cando empezamos a xuntar os vellos e a recollerlle a eles, ela tamén viña a moitas das xuntanzas que había. Entón xuntábamos aí no local, tamén aprendemos cousas dela, claro. E na casa, claro. Onte estuvemos tocando toda a tarde. Bailamos aquí na cociña moitas veces, xa. Con esta, con María ainda non, pero con esta bailamos moitas veces. Aquí sempre iba collendo algo, claro. E, por exemplo, é unha esclavonía. Porque... que vas a ver? Se teras ara de escoitar a pandeireta, bueno, pero ante tocaron toda a tarde, a noite tocou esta máis luxía aquí na cociña, eu cantábame, mira, a mí me molestaba. Pero a xente que pasa por aí, esta é unha casa de locos. Porque está roada na casa desta dereira. Pero a mí non me molesta nada, gustame moitísimo.